Cociñeiro autodidacta, formado entre barcos pesqueiros, produto do mar e anos de experiencia entre fogóns. Construíu unha identidade culinaria propia baseada no respeto absoluto pola materia prima, a tradición galega e unha constante inquietude creativa. Nunha conversa cercana e moi humana falaremos de gastronomía, produto, innovación, redes sociais, cultura culinaria e da paixón por un oficio de toda unha vida. Un referente na cociña galega. Hoxe en LCD Podcast, Santi Almuíña do Mesón Colón. Moi boa, Santi, moitas gracias por acompañarnos nun novo episodio do noso podcast. Encantado de que estés con nós. Nada, pois moi boas, non, encantado eu e gracias por invitarme, non, ao vosso podcast. Santi, ti empezache a cociñar nun barco, no mar. Que che ensinou a navegación e ter que desenvolver, digamos, a túa primeira destreza, non? Como comenzache neste medio? Bueno, pois sí, tes razón, empecé cociñando nun barco, non porque o tivese pensado, ni non, foi unha casualidade, que íbamos a ir para o mar, me acordo que era na pesca do Bonito, e, bueno, faltou o cociñeiro e eu despabilado dixen que sabía facer unhas lentejas, non? E con eso no mar basta para que te fichen de cociñeiro. O sea, tampouco é que tiña eu moitas grandes dotes de cociñeiro daquela, non? Me gustaba cociñar así un pouco, pero... E nada, aí empezou o periplo de cociña no mar, non? E claro, no mar aprendes moitas cousas, sobre todo a ter un pouco de paciencia, porque todo se cae, todo se move, todo hai que tomar a cousa con tranquilidade, e sobre todo co produto tes que andar con moito tino, non? Porque unha vez que se acaba non hai supermercados cerca, entonces tes que controlar todo, non? Desde o consumo de auga do barco, que neste caso nas pesquerías daquela do Bonito eran barcos pequerrechos, levabas X litros de auga, non? Entón, hai as cousas que dependen do barco, tes que coller a opción de utilizamos a auga para cociñar ou utilizámola para ducharnos. Parece así moi... Hoxe en día eso non pasa, isto falamos de hai máis de 30 anos, pero naqueles barquiños onde levaba un depósito minúsculo de auga dulce, pois claro, a mellor te pasabas, é duro dicilo, pero a mellor 12, 15 días sin ducharte porque non podías. Entonces o mar sí que che enseña a non malgastar casi nada, non? Casi ningún recurso dos que tes ao redor, non? E tú crees que eso, a un rapaz de Cangas, da Costa de Lugo, eso permiteu non ser un alma libre, ter máis libertad a hora de crear na cociña? Sí, supoño que sí, porque de certa forma cando vas a unha escola ou traballas moito en restaurantes de alto nivel e tal, todos teñen un formato moi similar e, bueno, e cociñan casi por modas, non? Pero cociñan, pois, está de moda o atún rojo, pois todos atún rojo. Está moi de moda a papada de guanchale, por exemplo, a papada de cerdo e tal, pois todos fan. Entonces, se eres autodidacta, pois non te fixas tanto nesas cousas e vas un pouco por libre. Entonces, faz un pouco o que ti queres, non? No meu caso, pois foi así, non? Eu casi me empecé a enterar de que había outras cociñas cando xa levaba 15 anos cociñando, máis ben. Estamos a falar da túa idea empresarial, non? Tu és unha persona con formación en ciencias empresariais que logo derivache, non? Neste mundo gastronómico e na túa firma persoal como o Mesón Colón con 26 anos xa de actividade, pasaría moita xente por ali, bueno, eu inclume, pasamos moita xente por ali. Que é o que sigue namorando aos teus clientes? Pois que me sigue namorando. Tiña un cliente que dicía o importante era a confusión, non? Era curioso, non? Entonces creo que se namorando un pouco eso, tú vas ao Mesón Colón e non tes moi claro o que vas a comer. En principio, claro, vas ao menú de degustación, si sabes que ao mellor ten un menú de degustación de raíces vietnamitas, ou japonesas, ou coreanas, ou peruanas, pero tampouco non somos fieles a esa cociña deses países, facemos, digamos, unha interpretación ou como vexo eu a cociña dese país, non? Que, sabes, o sea, faigo un menú vietnamita, en vez de utilizar espinaca de agua, poño grelos, non? Metemos moito produto daqui, cociñado con técnicas de ali, entonces eu creo que máis ben os clientes, esa incertidumbre que xeramos,
pois os atrae, non? Os atrae, dice, claro, é que a sorpresa ao final nos gusta a todos, en calquer ámbito da vida, Sí, o sea, claro. tú vas, que sei, pois, ver unha obra de teatro, unha película, pois eso, un menú de degustación, o sea, a incertidumbre é o que te leva a probar esas cousas, non? Eu diría que eso, non? A incertidumbre, non? Lugo é unha potencia, sen dúbida, en produto, en materia prima. Crees que hoxe se está perdendo parte dese respeto polo produto? Refírome a estas novas estéticas, estas novos canles de comunicación, redes sociais, influencers, que hoxe se levan tanto no mundo da cociña, programas de televisión, estos realities tan coñecidos. Crees que estamos degenerando un pouquiño o que é a esencia do produto? Ou hai impera aí un respeto sempre absoluto a elo? Bueno, sempre no, vamos a ver. A mí, o sea, me gusta, a cociña é unha faceta que evoluciona constantemente, evidentemente, o sea, todo evoluciona, e na cociña máis todavía. Eu sempre teño en mente, pois imagínate no século XVI, cando se descubre América, a cantidade de produtos novos, o sea, a mí me hubiera gustado vivir no século XVI porque a invasión de produtos novos que viñeron de América, que hoxe tomamos como normales, como clásicos, o sea, hai algo máis clásico que a tortilla de patata. Pero hai 300 anos non era. O sea, a veces a innovación depende máis do tempo que transcurre máis que da propia innovación. O sea, cousas novas que se están facendo hoxe en día dentro de 200 anos serán clásicos. E volveremos a plantearnos esta mesma pregunta dentro de 200 ou 300 anos, porque habrá outras cousas novas, non? Entón, eu creo que a cociña, como é unha evolución constante, pois tampouco non vexo esa transformación tan grande co tema de redes e... Sí, home, hai veces que se abusa un pouco, non? De que quede todo moi bonito, que quede todo moi colocado, que quede... Ás veces nos perdemos un pouco... Que, depois o mío chegas ao restaurante e non está todo tan bonito, nin tan colocado, porque, claro, hai uns tempos en cociña, necesitas personal, necesitas... Claro, todos queremos ser un 3 estrellas Michelin, e non pode ser, porque un 3 estrellas Michelin hai 40 ou 50 personas na cociña, nun restaurante pequecho como somos nós, estamos 4. Entón, claro... pero claro, todos queremos ter esa foto magnífica en Instagram ou, sabes, en TikTok ou ese vídeo e tal, pero bueno, fora de eso, creo que a cociña evoluciona e creo que evoluciona a mellor. Hoxe en día penso eu que se come casi en calquer restaurante mellor que se comía hai 30 anos, incluso nun avión se come mellor ahora que hai 30 anos. O sea, a cociña sí que esa evolución de novas técnicas, de conservación, de muchísimas cousas, sí que axudan a mellorar a cociña en calquer tipo de restaurante. En 2 ou 3 cuestións que tratamos xa se pode ver a túa amplia mirada, esa mirada global que respalda a túa experiencia, porque sabemos que eres unha persoa que lle gusta moito viaxar, que lle gusta coñecer, que lle gusta interpretar a cociña de moitos países de todo o planeta. Cales serían os países ou culturas gastronómicas que te marcaron máis a túa cociña? Pois países como técnica, tal vez China, ¿no? Como técnica. Porque utilizan técnicas moi diferentes, moi variopintas de China, tal vez como técnica. Pero como produto, tal vez Perú. Tal vez Perú é o país para un cociñeiro que ten inquietudes, ten que ir a Perú. Porque entrar nun mercado de Lima ou de Cuzco ou de Huanchaco ou de Arequipa, de moitos sitios de Perú, entras nun mercado como cociñeiro e eu... me prespoño un cociñeiro que conozco moitos produtos, non? Hasta que chegas a Perú e te das cuenta que tens que volver a empezar. E como dices, hostia, pues que casi non sei nada. O sea, teño que volver a empezar e volver a estudiar e poñerme... Porque claro, chegas ao que vende patacas e ten 300 tipos de patacas. E tú aquí creas, pues a Kennebe, a Mona Lisa, non sei que, pero ali chegas e dices, guau, pero como vendes 300 tipos de patatas, non? Ou vaste a unha lonja do Amazonas e ves... Eu son de mar, son de Cangas de Foz, sabes? E levo vendo peixe toda a miña vida. Absolutamente toda a miña vida. O sea, tú sabes que entrar nunha lonja de pescado e non conocer ni un pescado. O sea, ni un. Frustrante, porque, claro, hasta que che dicen, claro, dices, hostia, é que hai máis variedade de pescados no Amazonas que hai no Atlántico. Entonces te quedas, dices, madre, era amor hermoso, o sea, pero... E agora que fago? Teño que volver a estudiar todos estes pescados, non? Entonces, bueno, tal vez serían eses 2 países son os que máis
os que máis, non? Independientemente, pois, de, bueno, Francia, tamén a súa técnica, Francia e Italia, pero de Asia me quedaría con China, de Europa, Francia e Italia, e de América, Perú, por supuesto. Calquera que te escoite detecta esas ganas por seguir aprendendo, por seguir coñecendo. Cal é a importancia que ti lle das a coñecer exactamente a procedencia do produto e saber exactamente todas as variedades que pode ter? Home, é moi importante, non? Mira, agora estamos cerca da costeira do Bonito, por ponerche un exemplo, non? Entonces, claro, hai moita xente que dice, un Bonito de Burelas, e trae etiqueta, iso é máis marketing, iso é máis tal. Vamos a ver, non é así, as cousas ás veces teñen iso por algo, non? Eu levo pescado muchísimos anos, fui unha pesquería do Bonito. E por que merece esa consideración? Porque se trata moi ben o peixe. Vale, o sea, non é igual un Bonito de Burela que un peixe pescado por un barco francés ou irlandés con redes. Non ten absolutamente nada que ver. De feito, ese peixe de Burela que se pesca un a un con anzuelo, que se mata ao momento para que non se mace nin se machaca carne no barco, que se cuida esmeradamente, que se limpia, o sea, se trata como se fora un lingote de ouro, pero igual. O sea, na maioría dos casos sempre hai de todo como en todas partes, pero o 90% o trata porque sabe que canto máis brillo o peixe, máis vai valer depois na lonja. Eso é sí evidente. Entón, tratas de, xa que estás ali, tratas de facelo ben, non? E se en cambio os outros pescados, por exemplo, de Bonito, claro, Bonito máis blandiño, máis non ten esa... Quero dicir que é importante saber muchísimo a procedencia de todos os produtos. Onde está o límite para ti entre a innovación sen perder a tradición e a esencia da cociña galega? Non creo que haxa un límite definido, non creo que haxa... Home, na cociña non podes meter barrabasadas, non? Pero casi todo se pode combinar, casi todo. E hoxe en día, claro, nós, por exemplo, falábamos antes das viaxes e tal, pois conoces produtos. Eu levo estado, por exemplo, pues, en China ou en Perú ou algo, con algún produto na mão pensando, mira que ben lle quedaría isto, pois con os grelos, ou con, sabes, no momento que conoces o produto e o probas e o seu sabor e tal, sabes, tú fas unha boa salsa teriyaki, por exemplo, japonesa, e dices tú, isto, un bonito macerado nesta salsa, pois marcadiño nunha parrilla ou na plancha, ten que ser espectacular. Chegas ao restaurante, despois o probas e dices tú, pois sí, xa de memoria xa dices tú, pois sí que tiñas razón, lle queda espectacular. Xa o cociñas na mente. Sí, xa vas, porque ves moitas cousas que sabes, sabes, o sea, por aroma, por sabor, que lle van quedar ben a un produto de aquí. E creo que eso, ao final, sí que favorece a cociña galega, aunque sempre teñamos un pouco atascados nas raíces da cociña, non? Pero volvemos ao mismo, non? As raíces da cociña cales son? O sea, é a tortilla, son os grelos, o sea, non tá a cousa clara, non? Creo que depende, como che dixen antes, máis do tempo que transcurre desde a creación dun plato, que non o mismo plato, para que se faiga... Quería che facer unha pregunta acerca do vosso modelo empresarial, non? Ti traballas con tua irmá, con Fabiana, e traballas coa tua muller, Belén, no vosso restaurante. Que valor lle das a esa unión familiar en torno ao negocio? Bueno, po noso tipo de negocio, digamos, ten un valor importantísimo, non? Porque o noso negocio, aparte de cociñar e de comer, non se trata só de cociñar e de comer, trátase de transmitir, non? Unha pasión pola cultura culinaria. Entonces, claro, nós cando facemos pois, un menú de degustación, esa pasión hai na que transmitir depois na mesa ao cliente, non? E dicirlle pois, o que está comendo, por que o está comendo, e que sinte cando o come, non? Non é solo digamos, encher o papo, non? Intentamos ir un pouco máis alá, o sea, de que ir comer un menú de degustación seña máis como ir ver un espectáculo, digamos, pois, unha obra de teatro ou unha ópera, que sintas máis que non só saciar o apetito, non? Iso é o que tratamos de transmitir. Entonces, o ámbito familiar sí que te axuda muchísimo a que desde a cociña eso se transmita ao comensal, non? E iso é moi importante para nós. Vamos falar da tua filosofía de cociña. Danos uns platos que poidamos entender a túa obra pensando nos sabores deles. Un dos platos, pois diría que a sopa, sin lugar a duda, calquer tipo de sopa. Me encantan. Hai unha palabra que é restauración, non? Que se refire pois, aos restaurantes, non? Que tal vez a que mío que máis me evoca é unha sopa, non? A sopa te restaura.
De feito, só nos acordamos da sopa cando estamos fastidiados. É verdade, o sea, estás mal do catarro, do estómago, hai unha sopiña, aí, no restaura e tal. Despois, cando vamos ao restaurante, parece un plato de segunda, non? Así moi, unha sopa tampouco non... Pero, unha sopa ben feita, aparte do traballo que conleva facer unha gran sopa, baixo o meu punto de vista, é tal vez dentro do restaurante, para min, é o que máis te restaura, o que máis... De feito, podemos ser dos restaurantes que máis sopas facemos, porque en casi todos os menús de degustación hai unha sopa, sabes, desde unha ramen hasta unha pho, unha bullabés ou unha sopa de pescado, o sea, temos muchísimos tipos de sopa, e suelen ser dos platos que máis gusta ao comensal, que máis o restauran, como falamos, non? A cociña da provincia de Lugo está de noraboa, porque, por fin, a través do restaurante Vértigo e o cociñeiro Rafa Centeno, tivemos a primeira estrela Michelin nos noso territorio, non? Da provincial. Coincide, crees ti, Santi, con un momento de esplendor ou dos momentos de máximo esplendor da cociña de Lugo? Sí, por suposto. Bueno, antes que nada, pues felicitar a Rafa, que somos grandes amigos, levamos cociñado en moitos sitios do planeta xuntos, e é un grandísimo cociñeiro, e, bueno, con todo merecimento, pois esta estrella Michelin para ele, e máis para os seus, pequenos, que xa non son tan pequenos, para os seus fillos, ¿no?, que traballan con el. É outro restaurante tamén moi familiar, ¿no? Sí. É que este tipo de restaurantes, se non se involucra un pouco a familia, non... Marcan a diferencia. Marcan a diferencia. E sí, creo que sí, o sea, ahora mismo a provincia de Lugo hai restaurantes, hai grandes restaurantes, o sea, sempre se comeu ben, non, en Lugo, é un sitio onde, como dicíamos antes, sempre hai un gran produto, e desde que tens un gran produto, casi o resto ben rodado, non, o sea, pero, bueno, tamén eso enlazando e co que falamos con novas técnicas, novos produtos, novas combinacións, sí que fan posible que hoxe en día haxa restaurantes moi interesantes na provincia, non? E eu creo que é no máximo onde pode estar. Así como hai restaurantes de todo tipo, non? Hai restaurantes colombianos, hai restaurantes peruanos, toda esa influencia, esa amalgama de restaurantes fan que o resto todos melloremos, non? O sea, canta máis variedad hai na restauración, ao final prodúcese un efecto contagioso, non, de que todos queren mellorar, non? E ao final todos melloramos, non? Probablemente seña das mellores épocas, sí, da restauración. E que do que nos falas, non, dese asociacionismo, dese entrelazar que tenen os cociñeiros de Lugo, non? Que vese ese avance, non, desde unha certa unidade. E isto faime pensar, por exemplo, no proxecto de Cociñeiros Lugo, non, do que tú pertences, xunto a moitos amigos teus, e non sei que nos poderías falar un poquinho deste proxecto e de como se vai avanzando. Bueno, pois, como ben dices, é un proxecto a mar de interesante e ilusionante, non? Porque, bueno, é un proxecto sin ánimo de lucro, no que tratamos de axudar a diferentes entidades na nosa capacidade que podemos, non? Hai pouco podemos facendo de acerraciones, que me parece un proxecto moi ilusionante, sobre todo, bueno, para axudar a problemas, neste caso, este ano eran para problemas mentais e para a aula do ULA, e sí que é verdade que ese asociacionismo que temos entre os cociñeiros fainos mellorar cada vez máis. Antes o cociñeiro era unha cousa moi cerrada, tiña a súa receta, onde daba a naide, aquilo parecía que todo o restaurante dependía desa receta, non? Hoxe en día, como todos tratamos de evolucionar, pois todos nos compartimos recetas. Oye, mira, como faz aquelo, como faz o outro, como conservas isto, como potencias isto, o sea, todos falamos entre todos, e a mí me interesa, pois, oi, preguntarles, oye, no arroz, como faz isto, tal, e ele me pregunta, no peixe, como, bueno, pois todos tratamos de compartir experiencias, e cando estamos todos xuntos, pois de que se vai a falar? Pois normalmente de cociña, o sea, entre 15 cociñeiros, pois de que falan? Pois normalmente falas de cociña e sales dali con ideas novas e con cousas novas, como sempre, non? Bueno, estamos finalizando e gustaríame que explotáramos un pouquiño a túa faceta aventureira, a túa faceta de viaxe. Quería preguntarche, darche un continente e que me deras un plato. E un porqué que poida representar ese territorio, esa parte do planeta. E gustaríame empezar por Asia. Por Asia? Pois por Asia, mira, vou empezar por as cousas que me gustan a mí. Pois diría unha ramen. Por qué?
porque a ramen leva pasta, neste caso pasta de arroz, ou sin ser de arroz, non? Tamén hai ramenes de trigo, non ten por que ser de arroz. E foi unha cousa que se extrapolou a todo o mundo. Creo que a pasta, creo que a trouxo... Algos italianos dicen que non, que é invento deles, pero bueno, dudo e ben, sobre todo porque os chinos xa a tiñan, e parece que un tal Marco Polo foi por ali e trouxo a pasta e tal, non? E hoxe é un dos platos que se come, eu diría que en casi todo o mundo. O sea, a nivel mundial, probablemente seña un dos máis aceptados. Me quedaría tal vez ca ramen, non? Que é China neste, porque todo mundo, moita xente dice que a ramen é China, originariamente é China, non é japonesa. Os japoneses copiarna despois, como facemos todos, non? Todos ao final collemos dun lado e do outro, non? Me quedaría ca ramen. América. De América me quedaría co ceviche, tal vez, co ceviche peruano, porque, bueno, é un plato que se come tamén en moitas partes do mundo. Nos fixos a técnica que temos algo parecido, que é o boquerón, non? Que nos facíamoslo con vinagre, pero bueno, ahora xa como o ceviche se fai con limón ou con lima e tal, non? Normalmente con lima, pois tamén nos enseñou esa técnica de macerar pescado con lima e tal, non? África. De África, co tajín. Parece un guiso estupendo, non? De verduras, carne, especias, todo feito así nese tajín, a cazoliña, non? Que lle dá o nome ao plato. Me parecen dos platos así interesantes de África. E rematamos con Europa. Con Europa, eu diría o pan. Tal vez é aunque non seña bueno, no fondo é un plato, non? É unha masa, non? E é tal vez aunque non o creamos, é o plato máis exportable que hai a nivel mundial. Porque solamente as pizzas que se comen, que a pizza non deixa de ser un pan, unha masa sin fermentación, pero un pan, ou desde as hamburguesas, o sea, extrapolamos mogollón de platos co pan. Me quedaría co pan, probablemente. Bueno, Santi, vamos a finalizar esta conversa tan saborosa. Gostaríame que nos comentaras, despois dunha vida entre fogóns, que é o que sigue emocionándote, que é o que sigue movéndote, e que é o que sigue ese motor que fai que a túa cociña siga avanzando. Pois probablemente o que máis sempre me gustou da cociña é a desconexión. O sea, eu cando estou cociñando probablemente desconecto de calquer problema, que sempre os hai. O sea, sempre hai algún problema de todo tipo, non? E cando estás cociñando, como tes esa concentración máxima, cando estás cociñando, durante ese momento te vades completamente da realidade, non? Entón, iso sí que me sigue movendo moito. E despois a satisfacción do cliente ás veces, non? Iso me parece primordial, non? Cando un cliente che fala, che dice, non só por eloxiarte, sino porque, bueno, pois pasou unha velada pois diferente, non? O sea, que deu saber que conseguiche o que tú querías transmitir, non? Iso me parece moi importante. Pois moitísimas gracias por estar con nós. Pois gracias a vos.